No medio do deserto demográfico que parece atravesar a provincia de Ourense, atopamos un pequeno oasis no concello de San Cibrao das Viñas. O municipio conta no seu padrón con 250 nenos e nenas de entre 0 e 6 anos e máis de 1000 persoas de entre 0 e 18. Nos últimos anos, esa población se viu incrementada, con moitas familias que viñeron buscando, moitas solucións deste tipo, non? De conciliación, de actividades para os nenos, que ao mellor en outros concellos ou na propia cidade é moito máis complicado, porque ao final, na cidade hai opcións, pero máis de índole privado, e no concello intentamos axudar que as familias o teñan ou con menor coste ou incluso de forma gratuita. Entón, nós, co tipo de población que temos, con máis de 1000 habitantes entre 0 e 18 anos, temos que facer cousas para os nenos e para os mozos. Basta con botar unha ollada á programación do Concello para percibir que aquí o perfil de idade da poboación non é o da media da provincia. A conciliación aparece como unha prioridade e na axenda de asignaturas pendientes a loita por un colexio público propio que permita aumentar a oferta de servizos para atraer familias é prioritaria.